Pois nada, Xurxa. Ao final vou no beber, Que é para ti o viño? O viño para min é algo que forma parte da miña vida. Eu creo que no entorno que estamos forma parte do día a día, non? Hostia, eso pois me recorda a infancia, o sea, eu sempre me acordo de, claro, naquel momento non o entendía. Habrá xente que non o entende, non? Pero para min é algo que dixen, jo, é increíble. Meu abuelo decía cando comía que tiña que comer con viño, porque senón a comida non lle sabía. Jo, aquel non entendía. Ahora digo, bueno, que eu se teño que comer con agua, pasa o mismo, tío. É como que o viño forma parte do día a día, está presente. É alimento tamén, é normal. E o maridaxe a inversa, en fin ao cabo. Era o sustento a veces da familia tamén, tanto o que se vendía por fora ou que se mantiña ali ao fin ao cabo. Por eso que estamos nunha zona, bueno, que hacer lo que me arraigado o viño, zona de Usanés tamén, lógicamente. E que máis e que menos tú ten esa experiencia, pues, Sí. queras que non sempre biches unha bodega, unha adega, ahora ao mellor falta iso, pero penso que hai xente que valora moito o tema o arraino. E bueno, non sei, Albamar, Xurxo, tamén. Como carallo Xurxo Alba empezou a elaborar viño? Me imagino que foi polo furancho, ademais. No, meus bisabuelos xa na súa casa hai un lagar, o sea, xa facían o seu viño, non? Esta zona teóricamente é unha zona reciente, non Rías Baixas é reciente, pero o viñedo existe desde hai moitísimos anos, non? O sea, antes había máis un autoconsumo, un mercado local e demais, o sea, bueno, eu recordo de pequeniño ver uns depósitos grandísimos de madeira na casa de meus bisabuelos que xa non recordo elaborar viño ali, pero o lagar e os depósitos xa, bueno, abertos e sin viño, sí. Despois meu abuelo tamén elaboraba viño, despois meus pais colleron o legado dos meus abuelos e elaboraban viño aquí, aí na adega, e recordo de pequeno ir vendelo a Illa de Arousa, ao Grove. Bueno, a verdad que debe ser que nos facemos maiores. Eu, como cada vez recordando máis eso, mira, este fin de semana pasado ainda veu a filla do restaurante de Dorna, que era referencia pois hai moitísimos anos, e acordábase cando eu iba a buscar as botellas de pequeno para reciclalas. E bueno, pois eso, que eles elaboraban o seu viño e tal, e claro, ao final ti levas eso inculcado desde pequeno, acórdome pisar as uvas aí, tal, que ao final, entonces eso levas na sangre, e cando empezas a ter que coller un camiño, pois che preguntan a verdad que foi como, que sei, un fuego artificial, unha luz, que a mí me preguntaran que era o que me gustaba, porque cando me preguntaron, pois a mí gustame pisar as uvas, isto, outro, un dos profesores sociales, José Antonio Pillado, pois el encargouse de buscarme un centro onde se facía viticultura e enología. Entonces naceu por aí un pouco a historia. Eu, claro, daquela estamos falando cando eu tiña 13 anos. Daquela ti non sabes se vai ser a tua pasión ou a tua profesión, non? A día de hoxe, o que digo sempre, non podo presumir de nada, pero sí que presumo de que disfruto do meu traballo, que eso hoxe en día é un lujazo, o sea, eu considero unha persona afortunada nese sentido, porque eu é que disfruto do hasta ahora, non? Cando isto vai habendo unha presión, non? Pero creo que sin a pasión non disfrutaría tanto, o sea, sabes? Porque ao final, bueno, cando montas unha empresa, pois hai máis cousas que manexar, e bueno, eu creo que a pasión é a que te leva a que as cousas fluyan un pouco e o leves de mellor maneira, o sea que naceu desa forma, vamos, despois, pois, meus pais vendían os viños nos bares,
No 94 fallece meu irmán, é un golpe moi duro na familia, pois queda todo como en stock, sabes, en shock, curiosamente a xente que tomaba o viño nos bares de meus pais empezaron a vir a tomar o viño aquí. Esa tradición a día de hoxe ainda se mantén, non? Bueno, pois ainda falábamos onte coa visita dos vascos que flipaban, claro, vían a xente do entorno, porque xente de aquí e tal, que viñan a mirar o partido, este nicho familiar, este nido de conversa, de veciños, pois a verdade é que é moi bonito, joder, por desgracia cada vez se está perdendo máis, cada vez a xente é máis individualista. Sí, ese entorno de compartir, que ao fin e ao cabo o viño en compartir, que existía antes de baixar aos veciños a contar un conto, ao fin e ao cabo, era cousa, me refiro que ahora mismo ves que cada vez vai a menos, pero bueno, cambiará, penso que cambiará. Bueno, futuro da adega, que máis tes na cabeza, porque ti non paras moito tampouco, vas cada vez perfilando máis proxectos, máis parcelas. Eu a veces pregúntome onde ten parada Xurxo, porque non tes, non, parada non tes, Bueno, no, que va, un pouco o que estaba comentando antes, ao final a pasión e disfrutar desto lévate a facer, claro, cousas, pero bueno, a medida que pasa o tempo vas cumplindo anos, vas, por desgracia, a energía non é a mesma, bueno, as metas ahora mismo son disfrutar da vida e do traballo e sin pensar moito máis. Eu nunca tampouco fui unha persona de pensar moito máis alá. Eu creo que as cousas vanse construindo a medida que vas facendo camiño, xa como tes pasión por eso, como creo que non hai nada que planificar, senón deixarte levar pola felicidade e polo que che gusta facer, tío, eso ao final, por suerte. É unha gran familia a de Albaga, né? Porque sempre que ves aquí siénteste na casa, o que te dis, ves que o mellor sempre escondemos ese orixe, ao fin e ao cabo, pero a veces dicen, vou a unha casa de comida, vou a refinar, non, a autenticidade, ten unha boa partida de pataca ben feita, unha cociña tradicional boa, unha mesa, pois como ten que ser, ademais de compartir, non xa de buscar apariencias e demais. Claro, sencilla de disfrutar, Moito te dicía, vexo, sempre que veño aquí, síntome na casa, verdad? Síntome na casa porque, claro, cada vez que veño aquí encontras a alguén, xa tanto paisanos, aparte hai un bo ambiente e demais, e aparte, esa é unha parte moi importante do viño, sabes? De que o que ti explicares moi ben do comezo de todo isto que continúa existindo, ao fin e ao cabo. Sí, para mí é algo super importante, que ademais, seguindo ca mesma estela, que se perde, non? Eu creo que o vemos o día a día, as aldeas están quedando deshabitadas, non se fai nada porque eso se reteña, bueno, cousas como isto, o campo, que cada vez, por desgracia, está máis abandonado, todas esas cousas fan que a xente se tire ás ciudades, cando debería fomentarse pois historias como estas, ou que a xente e os xóvenes traballen o campo, porque ao final inconscientemente vivimos do campo, que dá a terra é o que realmente nos mantén vivos, porque as patatas salen da terra, sabes, todo, a lechuga, os tomates, ao final. Falar un método de kilómetro cero e demais, e logo estamos nunha inexplicación. No, de teoría vamos ben, pero hai que ter menos teoría e máis práctica. Eso. Pois nada, pois por miña parte non sei máis, eu vou a continuar o camiño e bueno, eu encántame estos viños, pouco podo falar deles xa, máis do que falei, moita larga vida a Aldomar. Nada, gracias a ti, e ojalá houbera máis xente como a ti preocupada, dedicada a que xente como nós, bodegas como a nós, pequenas, familiares, nos deades visibilidade, que nos apoyedes, que nos defendades, sobre todo eso, tío, que o boca a boca, que
é o máis, digamos, o máis lento, pero o máis seguro, é o máis bonito, ademais, vamos. Un traballo de todos de toda a cadena, o sea, tanto distribuidores como sumilleres, como incluso o perfil de público xeral, que é moi importante que coñeza as adegas, que valore as adegas que teñen en torno, que moitas veces tristemente non coñecen, estando aquí na zona, sí, sí, sí. que teñen na zona. E non dándolle ese valor añadido que se merecen, ao final é algo que dá vida pois a moitos sectores, non? Como outros sectores nos dan vida a nós, evidentemente, non? Pois o turista que ven a un restaurante, o restaurador, o sommier, lle fala da bodega, vai visitar, tal, é todo unha simbiosis, entonces é interesante que nos apoyemos e que unamos forzas, porque así seremos máis fuertes, tío. Así que Galicia temos moito potencial. Galicia a calidad. Galicia calidad. Pero sin duda, o sea, no, eu digo en serio, tío, a Galicia calidad no campo, no mar, o sea, que hai moita calidad, o que pasa é que temos que creelo nós para poder defendelo. Temos que creelo, non mal vendelo tan forco, darlle valor ás cousas, mostrar que tamén temos que ser sostenibles ao fin e ao cabo, o sea, eso xa podemos ter moitas conversas do tema, pero bueno, que o que temos lo huevo. Os viños, cando nos das a probar por aí por fora, poden non saber o que carallo é, pero isto ten tipicidade, isto é auténtico. Os tintos. Sí. Os tintos, sempre falabas del lado, que os tintos aquí, Rías Baixas, bueno, Ribera Sacra. Sí, Galicia en general, o sea, ten o seu perfil de viños, pero das a probar eso, e a xente cando ou fora das ordes de Galicia ou aquí, queda alucinado. Digo, ostra, pero isto é un caíño, isto é un espadeiro. Sí, no, está claro. O que pasa é que é importante que nós o creamos para despois poder defendelo, evidentemente. Porque sobre todo, é que para todo é así, ti tes creer no que tes ou no que vas facer para que salga ben. Se non crees ti, entonces apaga, vámonos, sabes? É un pouco que nos falta a nós, o sea, creer que... Estou vendo unha etiqueta que me gusta moito de pai, que di moito de todos, de todos nós, é un arraigo xa... Sí, mas temos outro que se chama nai, porque ao final, bueno, gracias a eles, ou no meu caso, creo que no caso de todo o mundo, estamos aquí. Entón, pois mira, cando eu collín un pouco o legado de meus pais tiñan todo madeira, eu arraso ca madeira e metemos inox, e pouco a pouco, mira ahora como está o conto outra vez, entendes? Canta razón teñen eles, pero bueno... Antes tamén limpa las cubas antes de vendirlas, sacalas, o bruxo hai que salir a limpo, eso tamén era jodido, diste, hostia, pois hai materia que o inox, que é unha maravilla, metes de tal e eso xa tal, e agora volvemos a fermentacións en bocoi, agora fudres, como se traballa agora, outro tipo de cousas, en vexetementos tamén, como facían antes. Sí. Que non sacar o viño de antes, que tuvemos unha equivocación moi gordo. De creer no potencial lagardo de Galicia, que temos todo, pH, suelos e demais para que eso desplay. Eso, por exemplo, este viño Pae, un pouco recordando todo isto que estamos comentando, e tamén o que estamos comentando, e tamén que, claro, cando a nos habrá 30 anos ou así, non? Ou 35 anos, cando empezou un pouco o boom do albariño, non? E tal, que se puxo de moda bloquear as malolácticas para preservar toda a acidez, esto, todo. Bueno, un perfil, digamos, novo, e ahora, ao cabo dos anos, volvemos un pouquiño a onde estábamos, porque, por exemplo, ese viño é un viño como facían os nosos pais, o sea, non había ese conocimiento tampouco de bloquear unha maloláctica. Entonces, é un viño que bueno, todos os viños nosos fermentan como se fermentaba antiguamente, o sea, non utilizamos levadura, ¿no? Sabes, deixamos levarnos un pouco, o viño fai o seu camiño, non estamos nos aquí, casi nos definiríamos como pastores, non? Mirar que tal e listo. O che falamos sempre do terroir, que eso é o terroir francés, o sea, realmente é a esencia de un anécdoto histórico de elaboración da zona, incluso porque dista moito de outras zonas de como se elaboraba a viña e demais, lóxicamente componentes tanto de chan e demais, pero a persoa, lóxicamente, é alguén que bloquea eso, e a persoa ten un carácter tamén histórico, o sea,
a persona mellor está preparada a nivel, lóxicamente, de profesión, pero sí é verdade que mantén a esencia do que se facía no entorno. Un factor fundamental, ao fin e ao cabo. Sí, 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 sin duda. Sin duda. Pois nada máis, no rei. Graciñas. No, gracias a ti, jefe. Isto Graciñas, esto salud. maravilla. Ves, ao final... es Castrelo, Salnés, Salinidad, esto es una puta maravilla.